Ola, amigos, son o apóstolo Santiago. Hoxe en Air Galicia imos falar de Deus, a relixión, etc. Imos aló. A relixión, Deus, a fe, etc. Xa sabedes. Que me dixo Maribel que traballabas nunha aseguradora? Así é. E acaban de ascenderme a encargado provincial do departamento de vendas. Noraboa. O dos seguros é un sector moi estable e con moito futuro. Ai, filla, encántame o teu mozo. Non o deixes escapar. No. Veña, ide sentando, que xa está a cea, sí? Os teus pais son moi agradables. Eles están encantados contigo. Aquí está o polo. Polo, que rico. Por favor, agarda que papá diga as súas oracións. Perdoen, teño que disculpar, non sabía que fosen tan católicos. Católicos nós. Non, todo o contrario. Señor, estamos aquí reunidos para ofrecerche a nosa sumisión e acatar os teus malignos preceptos. Ó Satán, príncipe do Averno, señor das tebras, no teu nome maldigo a bondade. E para que sigas espallando o pánico entre os bos e xenerosos, ofrézoche en sacrificio este animal inmundo que de seguro aplacará a túa ansia de sangue. Satán, Satán, Satán. Relixións hainas de todo tipo, e todas teñen o seu lado positivo. Toma, cariño, o corazón. Cómeo antes de que deixe de latexar. Grazas, meu amor. E tamén o seu lado oscuro, como poderemos ver no seguinte documento histórico que veremos a continuación. A relixión verdadeira. Que boa está esta cachola, Lopo. Sí, pois deixa polo menos as sobras para poder venderllas aos clientes. Tío Lopo, xa están aquí. Ah, sí? Fantástico, pois que entren os peregrinos. Non, é que non son peregrinos. Ah, non? E logo que son? Somos mouros. O azote da cristiandade. E tedes dúas opcións, cans infieis. Ou vos convertedes ao Islam, ou probades o ferro do meu alfaxe. Unha pregunta, como é a vosa relixión dos mouros? Rezar cinco veces ao día, higiene corporal e nada de comer porco nin viño. Oh, pois vaia dúas opcións. Sen porco, sen viño e lavándonos todos os días. Oh, pa iso era mellor estar morto. Admiro o voso valor e as vosas férreas conviccións. Agora ides morrer por defender a vosa errada fe. Un momento. Deberías amosarte máis persuasivo á hora de intentar convencernos de seguir a túa relixión. Por exemplo, que ventaxas ten pra nós seguir a fe de Alá? Ah, moitas. E tedes permiso para matar a calquer enemigo de Alá. E podedes casar con tantas mulleres como vos pede. Ah, carallo, como cambiou conta, sí. Sí, pero as mulleres podemos casar con cantos homes como queiramos. Non! Oh. As mulleres só con un. Pero todos os musulmáns son tan guapos e limpos como a min. Oh, pois daquela non se fale máis. Onde nos apuntamos, eh? Ai, o ceo, pero ceo, aquí o apóstolo. E. Efectivamente, amigos. Agora falarei con vós, pero antes quero arreglar as cuentas co morito este. A min can infiel. Viva o noso señor Santiago Matamoros! Basta! Ahora moito viva, pero hai un pouco renunciabas á túa fe e marchábaste co guaperas este do morito, eh? Que deixaste de estar na religión da bondad e do perdón. E aínda con todo eso non vos confiedes, é que eu podo chegar a ser moi vingativo. Amigos, dígovos unha cousa. Con santos coma este, o perigo islámico ten os días contados e a nosa religión será a verdadeira religión. Viva a cristiandade! Viva! Non imaxinaba o bravo Lopo as ameazas ás que se enfrontaría a nosa fe verdadeira case 1000 anos despois. Males como o divorcio exprés, a educación para a cidadanía e o infame hedonismo do botellón. Como mola, Betty? Descarado, costalla, está rico como pipas. Ai, misericordia, señor. Vós non tedes vergonza ningunha. Ten pa cá esta merda. Salváramos a alma miasmas. Pero como se vos ocorre andar de botellón na Semana Santa? Oh, porque estamos de vacacións e podemos desfasar. A Semana Santa non é un tempo de vacacións. A Semana Santa son unhas fechas para fortalecer a fe, para recordar a paixón do noso Señor. Oh, pero que señor? Aí está. Como que de que señor? Pero vós non sabedes o que se celebra na Semana Santa. Pois que palmou Franco un rollo así. Sí. Aí está. Este é o resultado da política laicista do ZP. Esta é a merda que trae a educación pa cidadanía. Vós non sabedes nada. Mirade, agora mismo vamos subir a casa e vamos ver esta película que conta en latín e en arameo a paixón, o sufrimento e a morte e a resurrección do noso Señor Xesucristo según o narran os evanxeos. Ti flipas, Pulín. Nós só vemos pelis comerciais. Non vemos pelis desas para comerse o tarro, húngaras, búlgaras ou chinas. Buah, china sí, que as de Jackie Chan molan. Ah, sí, esas sí que molan, as de Jackie Chan molan que flipas. Neno. Esta película non é china. Esta película é de Hollywood. Esta está dirigida por Mel Gibson. Buah, neno, que xoia, Mel Gibson. Ese é o de Mad Max, xorbo. É o de Arma Letal 1, é o de Arma Letal 2 tamén, é o de Arma Letal 3, é o de Arma Letal 4, é o de Arma Letal 5. Descarado, hostolla, Mel Gibson mola, neno, porque é garantía de violencia gratuita, xorbo. Descarado, que Igual está guai, ven, mira, arranca, neno. Ah, por el, espera por nós, que imos la peli. Que impresiona, non? Dá ganas de chorar, chorade, chorade tranquilamente, desfogade. Mira que mallaron no pobre chorbo, eh. Descarado, neno, como se queimaron con Xesucristo. Ceibáronse nel, neno. Sí. O que as putadas que lle fixeron non teñen nome. Ai, sí que teñen. Chámase judiadas, pero claro, como agora as cousas non se lle poden chamar polo seu nome, pois hai que golerse. Pero o importante, rapaces, é que entendades a mensaxe do noso Señor Xesucristo co seu sacrificio. Buah, descarao. A min quedoume clarísima, eh? Va, non poso o resto da peli agora. Buah, eso. O que resto da peli, o resto da peli? A película xa acabou, acaba así. Flipas, neno. Sí, é que, pero como vai acabar así? A ver, pon a siguiente. Acaba así, non hai máis. Esa mensaxe do noso Señor. Amor, misericordia e bondade. Acaba coa resurrección. Pero aí está, neno, xa acaba resucitando porque ten poderes. E se ten superpoderes é porque agora é cando se vai empezar a vingar dos que lle fixeron todas esas putadas dos seus enemigos. Pero que venganza, nin que carallo, vós non entendedes nada, coño, sodes parvos. Non hai venganza, a historia é así. A morte, a paixón e a resurrección do noso Señor Xesucristo, o amor. E aí empeza co perdón, a cristiandade, o camiño de Deus. Pero vós non entendedes nada porque sodes unos ignorantes, andades todo o día drogados e non vos preocupades do divino. Dádesme pena, lo digo así, dádesme pena, coño. Marcho a rezar por vós, carajo. Señor, ten piedade destas miasmas, coño. Misericordia, Dios, misericordia, coño. Mi má, neno, este chorbo é un fundamentalista que flipas, eh? Tía. Mira, o que está claro é que Mel Gibson deixou a película aberta a secuela, eh? Descarado. Eu creo que a seguinte lle vai a chamar A Paixón 2, A Vinganza. Aí está, está clarísimo. Oh, fijo. Eu tamén pillei un rebote cando fun ver a de Tarantino, a Cal? de Kill Bill, de a primeira parte. Smith Still. Kill Bill. Va, chan aí, tía. Ah, chan. Pi, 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 lairo, trairo, ai, Trosquillo, moito me gusta a serie do cura, chico. Que cousa tan bonita, eh. É todo tan humano. É o cura guapo, carallo. <laughs> Eses curas non os hubo nunca. Cousa bonita de cura, eh. Ah, mira aquel hippie de alí, voulle parar. Suba, suba, amigo. Que? Pero que fai, home, que se vai queimar? Oh, home, non, tranquilo, a min non me pode pasar nada. Ai, Xesús. Que? Ai, ai, meu Deus. Que? Pero ti estás endrogado, chaval, ou algo. Non, home, non. Non sabes quen son eu? Eu que sei. Déxame pensar. Ai, xa sei quen és, home. Ti és Pau Gasol. Non, eu son Xesús. Que Xesús? Xesús de Nazaret. <laughs> Eu son Paco, da Porcona. Pero quen carallo és ti, home? No, home, non digas palabrotas que non me gusta. Eu son o fillo de Deus. O da cruz. Sí, ese mesmo, sí. Coño volante! <laughs> Carallo, pois que che chanten nunha cruz ten que doer. Non me digas por qué, pero ten que doer. Pois sí, ao primeiro molesta un pouco. Sobre todo cando che pica o nariz que non podes rascar. <laughs> Mira, mira o que fago. <laughs> Cousa bonita, chico. E agora vou botar un troniño, sí? Oh, Xesús! Que? No, home, é un xeito de falar. Apetece escoitar unha pouca música, sí? Sí. Oh, é da que me gusta a mí, aínda por riba. É que a verdade é que podo facer o que queira. Como Anthony Blake. Mi má, macho, que pasada. <laughs> Bueno, pois xa que estamos, podíache pedir un favor. Veña, cáicheme simpático, pide, pide, que hoxe estou de boas. Pois ben, xa que vostede é omnívoro e todo lo puede, mira, podía facer que o Deportivo deixase de ter débedas. Para, para! Mira, eu podo resucitar os mortos, ou podo curar a un leproso, ou a un xordo, ou a un mudo. Pero imposibles non é, home, imposibles non me pidades. Home, por favor. Dios. Creo que me pasei, non, Troski? Sí. É que hai cousas que son imposibles de amañar. Non me digas por qué, pero son imposibles de amañar. Eu teño para min que a política é, sobre todo, Hola, que hai, o exercicio de principios e de valores. Que ben se vive, carallo. Bueno, a ver, eu queríalles comentar unha cousiña, se pode ser. Por favor, silencio. Por favor. Gracias, Periquita. Eso, silencio que teño algo de presa, é que vaise a hora do churrasco e despois descontrolo o corpo. A ver, eu queríalles comentar unha cousiña. O caso é que eu quero cambiar de relixión, que lles parece? Os principios e os valores poden cambiar, e iso é normal, forma parte da nosa vida. Correcto, correcto, paréceme ben, pero non se poña así, señor Quintana, que non é para tanto. Eu nada máis que fago porque me aburro, eh? E saben en que relixión me quero meter? Na de Maradona. Para vostede o falar non ten cancela. Todo lle vale. Pois non sei por que di eso, señor Touriño. E voulle dicir unha cousa, Maradona daba un papa bárbaro, pero bárbaro de verdade, eh? Non teña vostede ningunha dúbida. Aí está, señor Feijóo, diga que sí. <laughs> Eu non digo que Benedicto non sexa un mal papa, é un moi listo, é un santo, é un gran teólogo. Pero non ten a visión de xogo que ten Maradona. Eh? Non quero entrar en esa discusión de ver quen o fai mellor ou peor. Xa, señor Quintana, pero eu creo que non ten dúbida, eh? Eu non vexo a Benedicto facendo regates pola banda. Bueno, Vostede sí que o ve, señor presidente. En que posto ve xogando? Todo terreno. Tipo León, non? Bueno, pois se o ve vostede... A ver, que? Metemos a todos os galegos na relixión de Maradona. Que me di, señor Feijóo? A nosa proposta non é esa. A nosa proposta non é esa. Pois como queiran, home, como queiran, sempre igual. Sempre quitándolle a ilusión a un por vivir e por inventar cousas novas. Ya, menos mal que me queda o churrasco e o licor café, que senón... Ti espabila, home, ti espabila. Estás aí dormindo toda a mañá. Onde carajo metiche o mando da televisión a distancia? O mando é de Paco, o Paco non lle toca o mando. No, que non lle toca o mando a Paco, eso sei no é o cierto, oh. Pois, ti na miña vida non te metas, víbora. A mijiña sí, pero hasta aí. Se non che aparece o mando, rezas a San Antoniño das cousas perdidas. San Antonio non me gusta nadísima, xa te dixo na cara. Eu son moi devota dos abogacías imposibles como é o noso amiguiño San Judas Tadeo. Ai, San Judas Tadeo, onde estea San Antoniño, quítate. San Judas, xa hasta o nome é feo. Ai, fea ti, carajo, cando miras un espello, máis cando miras para min. Ese é bonitísimo, que non é o Judas feo nin o malo, é o Judas bueniño coa coroniña dorada que parece un angelito. Un angelito, pero o mando non aparece. Non me extraña, porque cando veñen os santiños e pasan por aquí polo camiño, miran pola túa porta pa dentro e digo, ¡uy! Unha casa de pecadores, e escapan todo, aquí non hai un santo nesta casa. Ai, o que tal me dixo que non hai un santo se aínda acabo de chegar do cemiterio? Ai, carallo, é logo que morreu que eu non me enterei de nada. A quen é a morrer fai falta que morra alguén para ir ao cemiterio. Fúmelo meu nicho, que teño alí reservadiño, recién alicatao, soleao, que lle dá o sol toda a tarde contra a pared do fondo do cemiterio. Ai, que bonito, eh? Que ben vou estar alí, filla. Aquelas tardes soleadas, metida no meu cabaleito estilo Marilyn Monroe XXL, pa que me entren todas as tetas. Mira, eu tamén teño un. O meu de mármol, moi sencillo, eso sí, discreto a la par. Pero mira unha cousa, o que non comprei aínda foi a caixiña do difunto. Non tal a caixa de mortos? No. E logo que esperas a morrer porque te metan nunha caixa de cartón? Terás que ter escollido onde vas pasar a eternidade, víbora. Arráncate diante miña. Ai. Vamos aí a unha funeraria duns amigos meus que teñen uns cabaleitos prêt a porter que os podes probar se queres. E podo pagar cun crédito imposible? Hombre, non vas poder tirar. Vamos! A ver, miña irmanciña, por Deus santo, acaba dunha vez, decídete que levamos unha hora aquí. Pero será posible contigo? Xa tías apuro na casa, eh? Cando fun cambiarme de roupa, xa hai apura, apura, apura. Déixame comprar tranquila, que esta é unha compra pa toda unha vida. Bueno, para toda unha vida, dilo ti. Arrea, pois eu no momento que me decida e compre, non me separo desta compra jamás. Jamás. Jamás, como oi. Ai, que vas facer? Levalo para a casa. Home, e logo que pensas? Que vou deixar quedar aquí pa que despois se meta outro dentro e mo mancha ou mo estropee? Ah, oh, onde o vas meter? Onde o meto? Meto no comedor e faime de mesa de centro que lle poño un tapete de camariñas e uns cinceiros e quédame estupenda alí e faime servicio. Ai, mi madre. Este non me gusta, que parece un Twingo, eh? Ai, este que me encanta o color. Que che parece? Vaime coa roupa. Que roupa? Con esta ou con cal vai ser? E vas levar esa roupa no teu enterro? E que mal ten? Con ese escotazo. Arrea, se eu na vida anduve cun escote e anduve en sencilla, pa lá terei que ir con escote. Ou vou ir tapada de aquí a aquí, sabe lo que hai? Ti non és ben dada. Veña, arranca dunha vez. Dice un ao outro, pero xa. Pois mira, vouche facer caso, pero vouno facer dunha maneira sensata, sencilla e iso sí, unha maneira científica. Sí, vaste meter dentro, non? Mira como me entendo. Sabía eu. Que? Bueno, este sen dúbida, eh? Este. Faite máis nova, máis elegante, máis delgada. Estás impresionante aí dentro. Ai, Dios mío, non me dixas eso, eh? O que che dixe é unha cousa, eh? Por favor, pido que me poñan o bolso aquí. Non quero rosario. Moi ben. Así. Pero a ver, señora, que fai vostede metida aí dentro? Non ve que me estropea o xénero? Ai, Dios mío, que me dixo te lo tuvieste? Como se che ocorre falarlle a un defunto que está metido nun cadaleito dese xeito? Pero como que é un defunto? Non ve que está viva? Pero ti non ves que ten respuesta pa todo? Non te preocupes que xe lle explico eu. Que che pasa a ti? Carallo! Ti pensas que este é o xeito de falarlle a túa señora? Deixo. Oh. Ai, miña irmanciña, que sencilla, que sincera fuches comigo. Fai moito máis delgada e moito máis alta. Parece Javier Bardem. Sacáchesme da boca. No, deja ya de quejarte, coño. Estamos en Galicia y en Galicia lo que se lleva es peregrinar. ¿Eh? ¿Pa dónde? Eso es lo de menos. Lo importante es estar siempre peregrinando de un lado pa otro. ¿Tú sabes lo que significa ser peregrino, Cari? Bueno, ¿qué vas a saber tú? Si es que tú del hecho religioso es que ni papa, hijo. ¡Pa! Hostia, Cari, pero tú ves lo que yo estoy viendo, coño. ¡Qué maravilla, ¿no? Bueno, cállate, cállate, que tú no sabrás ni lo que es eso, que tú de arte antiguo no tienes ni puta idea. Tú cállate hasta que yo te lo explique, vamos. Míralo, aquí lo tienes, qué maravilla. ¿Sabes lo que es esto, Cari? Bueno, cállate, cállate, coño, no te pongas en ridículo, joder, respétate un poco a ti misma, coño. Si no sabes una cosa, pues lo dices y ya está. Mira, esto es el auténtico y genuino cruceiro gallego. ¿Eh? ¡Qué maravilla! ¿Qué te parece? Bueno, cállate, cállate que tú de religiosidad antigua es que vamos, lo mínimo, lo justito, por decir nada, vamos. Venga, coño, persígnate, que estamos en un lugar sagrado. Vale, moi ben, non se preocupe, sí, agora mesmo yo levo. Veña, hasta logo, chao, chao. Non sei como fan, que sempre me piden as cousas máis difíciles de coller. San Pancracio, por favor. Isto non pode seguir así, isto non é vida, non podo máis. Xa sabes que eu non son moi de rezar, pero é que estou desesperado. Por favor, cho pido, fai un milagre. Fai que se acabe xa este pesadelo de vivir permanentemente inclinado á dereita, por favor. Vaya, ¿no? Está ben, grazas, eh. Boas noites, amigas e amigos. Pido perdón de todo o corazón a todos os crentes que hoxe poideron sentirse ofendidos. Asegúranme que o que vén a continuación é un acto de sinceiro arrepentimento dos responsáveis deste programa que hoxe fixeron tanto mal. Así sexa. Ai, trasqui, trasqui. Tanto chiste contra a religión, pasámonos, eh? Non sei, os andaremos na blasfemia. Mira o que che digo. Imagínate que agora me pegas un pistonazo, eh? Quedo aquí seco, teso como unha estaca aquí. Cos pecados que teño enriba, seguro que non paso nin a ITV da salvación eterna. O padre Casares! Parece que foi Dios. Padre! Está ocupado. Xa sei que está ocupado, home, pero que quería confesar. Pois vai á igrexa pola tarde. No, non podo esperar. Na estrada a morte chega sen avisar, eh, cos os pecados que teño eu enriba. Carallo, lambón. Tamén lle meteu aos callos, eh. Me extraña, aquí están de vicio. Non sexas impertinente. A ver, oh, por favor, unha confesión rápida, por favor, veña. Aparte sei de sobra que vostede é un cura moi humano. Nin é o lugar, nin é o momento. Bueno, sí, home, e logo na Biblia non pon que calquera momento e lugar son bos po arrepentimento. E onde pon iso? Corintios 4, 14. Iso acabas de inventalo. Sí. Outro pecado máis que sumar á miña lista, a mentira. Está ben. Se a confesión é tan apremiante para ti, escóitote. Deus lle pague, padre. Cárguelle, déalle aí xa. Ave María Purísima. Por moito tempo e que usted lo vea. Xesús. A ver, fala. O primeiro que teño que confesarlle é que me gusta moito a súa comedia. Está bárbara. Uns actorazos e uns guións, pero que maravilla, non teño palabras. E non divague, vaia directamente aos pecados, home. A ver, ó. Eu pecados teño moitos. Teño moitísimos, pero bueno, resúmense todos en dous. O primeiro, a gula. Eu sempre fun ancho de oso, pero non me diga por que a min comer vaime. A min vaime a tallada, vaime o churrasco e cos callos que poñen aquí, criatura, non me diga que é pa poñerse como estou eu, eh. Bueno, despois o outro son as chicas, ó. Eu cada vez que paso por diante do Club Gladys, pónseme o aparato embaríllase dunha forma que non é normal. Sobre todo últimamente, que hai unhas albano-kosovaras que están para Non, non fai falta que entres en detalles. O importante é que vostede se endereite, faga acto de contrición e se arrepinta. Ah, eu arrepentido estou, eh. Mentre non me paso un pacho este, non vaya por diante do Club Gladys, xa está. Bueno, agora o importante é endereitarte. Reza dous Padres Nuestros e tres Ave Marías. Ego te absolvo in nomine Patris. Oh, así dá gusto, padre, así dá gusto. Sorte coa serie, que comedia, que comedia. Oh, que aliviado queda un, chico. É que para estar ben non hai como evacuar, eh? Alivio espiritual, cona. Padre, dixen outro pecado, que lle cargo dous padres nuestros máis? Intolerable. Inadmisible. Ata a semana que vén. Se Deus quere. Mira, mira, este é Pachi todo, é Pachi, todo é mentira, é Pachi que lle dá aí ao doutor. Que fago? Salvarvos a asma. Asma. A alma, mi alma. Que se non, e aínda así todo quedades moi avisadas. Amigos. Ai, carallo, esto é Judas Tadeo, apareciche carallo. Papá, papá, aguanta así que estamos collendo a sesta. Como a Non vos aviso máis. Que é unha humanidade?